O BNG presentou unha alegación instando o Concello de Ribeira a converter a antiga fábrica de Cerqueira nunha nave polivalente para uso veciñal. Lembran que o anterior executivo elaborou un borrador coas liñas básicas para definir os futuros usos do inmoble, como motor dinamizador do barrio de Bandourrío. Quero lembrar que hai un proxecto xa realizado, uns trazos grosos de que se vai facer en Cerqueira, que está feita polo goberno que dende o Bloque Nacionalista Galego presidimos durante o 2023 e o 2025, incidir en que grazas a esas liñas xerais trazadas polo Bloque Nacionalista Galego no seu día, pois conseguimos a cantidade histórica de 6,5 millóns de euros para revitalizar un barrio abandonado polo Partido Popular durante as últimas décadas, como é o barrio de Bandourrío, e que, por tanto, non podemos desviarnos desas liñas trazadas porque se poderían perder os fondos europeos conseguidos. Queremos incidir en que o Partido Popular ten que facer aquilo que se aprobou sen o seu voto a favor. Ten que realizar o proxecto de rehabilitación de Cerqueira, para iso adquirimos a nave, para facer un espazo polivalente de uso e desfrute de toda a veciñanza, nomeadamente de Bandourrío, pero en xeral de todo o Concello de Ribeira. A instalación podería albergar actividades durante todo o ano, como feiras gastronómicas, culturais ou eventos deportivos. Cando se escoita o sentir maioritario da veciñanza, descubres moitas cousas que son necesarias. En este caso, Ribeira pois adoece dun espazo onde albergar actividades no inverno, un espazo polivalente que permita facer feiras gastronómicas, culturais, deportivas, reunións veciñais ou que sexa un espazo de dinamización para o propio barrio. Por iso, cando chegamos ao goberno de Ribeira, puxémonos mans á obra, empezamos a traballar para a adquisición de Cerqueira, que conseguimos, despois de moito esforzo, a pesar de que as medallas as queiran poñer outras persoas, pois conseguimos adquirir Cerqueira, e agora o que pretendemos é, con este escrito que presentamos hoxe mesmo, é que non se desvirtúe a finalidade para que se adquiriu Cerqueira, que é un espazo polivalente, tal e como reclama a Asociación Veciñal de Bandourrío ou tal e como reclama, por exemplo, unha asociación de prestixio como é a Asociación de Patrimonio de Galiza. A este respecto, dende o BNG inciden na importancia histórica da antiga fábrica como mellor exemplo do patrimonio industrial galego.